Hola, que tal? Son Ramón Caride, encantado de colaborar con vos, encantado de falar meus colegas e compañeiros legales e compañeiras, contarvos a miña experiencia como autor traducido. Ben, eu levo nesto 30 anos ou máis, pasei por bastantes etapas, non sei exactamente que decir que vos poida ser útil, non? Simplemente vou resaltar uns cantos detalles e logo estou aberto a vosas suxestións e se queredes calquera outra cuestión eu podería aclarárvola na medida das miñas posibilidades. Na primeira etapa que publiquei, eu comecei a publicar libros nos primeiros 90, dado que o anterior era poesía. No ano 1992 publiquei o Premio Blanco Amor, ou gañei o Premio Blanco Amor, e no 95 o Premio Merlín, con Perigo Vegetal. Estes foron os meus primeiros libros que se traduciron. Estas primeiras traducións, que foron a idiomas tamén, digamos, minoritarios, non foron ao castelán nin ao portugués, foron xestionadas polas propias editoras e polas organizadoras destes premios, porque nestes premios daquela, como agora mesmo, creo que ainda en moitos premios, pois decía que os premios, os dereitos que daban os dereitos de traducción e da adaptación da obra en todas as linguas, que quedaban a disposición da organización, é dicir, que xa non eran do autor. Entón, estas primeiras traducións para min non tuveron repercusión económica e moitas veces nin recibía prácticamente os libros. Era un asunto entre editoras que as editoras de outros lugares pedían unha subvención de un libro que estaba tendo certo éxito, o premio en Galicia, para conseguir a subvención nesa outra autonomía, e con iso conseguían o obxectivo e xa non se sabía máis. Despois diso, 10 anos máis tarde, podemos dicir, aí polo 2002-2003, a serie que empezara con Perigo Vegetal, que é a serie de Saiz e Sheila, as aventuras de Saiz e Sheila, publicouse en castellano por Analla. Teño que dicir que tamén costou bastante, porque era unha serie que levaba 10 anos funcionando en Galicia, con bastante éxito, con continuas reedicións, e, sin embargo, costoulle moito, pertenecendo a Analla ao mesmo grupo editorial que Xerais, lanzarse a publicar a un autor que estaba tendo éxito en Galicia. Creo que isto foi tamén pola falta destes intermediadores que son os axentes literarios. Os axentes literarios de Madrid, como que teñen outra visión do mercado, queren cousas que se vendan moito en pouco tempo, e o mercado do libro infantil e juvenil, o mercado do ensino, podemos decir que sigue outra dinámica. Son libros que teñen unha vixencia de máis anos, que se venden ao largo de moitos ou de bastantes cursos, pero que non consiguen un éxito inmediato. Con esos autores, os axentes literarios, con este tipo de autores, como que non teñen demasiadas ganas de meterse, non? Teño que decir que despois desta primeira traducción, que Analla lanzou ao modo experimento, funcionou moi ben, e os outros 4 libros da saga publicaronse tamén, e funcionaron ben, sempre coa mesma traductora, que era María Xesús Fernández, que a buscou a editorial tamén, e que a día de hoxe ten o mesmo número de edicións en galego que en castelán, empezando en castelán 10 anos máis tarde. Esta serie tamén se publicou case completa en portugués, e aquí a cousa foi bastante diferente, porque foi un editor dunha editora pequena, Antonio Luis Catarino, da editora Deriva, que era un namorado do libro galego e que se lanzou a empresa quixotesca de traducir autores galegos en Porto, para o mercado portugués. Actualmente esta editora está casi, digamos, desaparecida, igual que moitas outras. Creo que en parte por falta de axudas, porque esta lavadura que fixo non lle foi reconocida, tampouco tuvo demasiadas axudas por parte da Xunta de Galicia, nin da Consellería, e queixaba sempre deste detalle, que non se valorou moito, e tampouco se valora moito aquí en xeral entrar no mercado portugués. No caso meu concreto, teño libros que están no Plano Nacional de Lectura, Ler Máis, que
O Plano Nacional de Lectura de Portugal, hai un montón de centros de ensino de Portugal, pero prácticamente este detalle non se ten en conta, ni se valora nin a nivel de presencialidade, nin a nivel de nada, non? Todo se vai a veces en falar de si, que moita irmandade galego-portuguesa, moita cousa, moito de todo, moita... Teño que dicir algo semellante, pois, da presencia e das axudas institucionais. Vais a moita feira do libro, pero ao final creo que non, o traballo é moi pequeno. O sea, as axudas, e sobre todo que estas axudas non quedan, o sea, non chegan en xeral, non? Eu teño un caso que sí, que foi o caso da miña novela O sangue dos camiños, que se publicou en español como Tiempos de fuga, en Oaxaca, en México, nunha editora independiente dali, pero que fan os libros de moita calidade, que é a editora Almadía. Vendeu unha edición completa, tuvo unha pequena axuda da Consellería, naquele momento era o bipartito, se ben eu corrín co coste da traducción, que me fixe un amigo, como moitas veces. E, sin embargo, pois foi un libro que tuvo presencia no mercado mexicano, na Feira do Libro de Guadalajara, ademais, e funcionou con outros libros de editoras comerciales dali. Eu creo que ese é o camiño, non? Buscar editoras comerciales que funcionen para editoras do propio país. Non buscar aí edicións especiales de non sei que, da universidade, do amigo deste do outro, que ao final pois están moi ben para inaugurar, son uns libros luxosísimos, pero que basicamente non chegan a mão dos lectores. Creo que moitas veces se vai tirar foguetes, a impresión que eu teño a volta aos anos, e tamén me remito a experiencia de moitas das editoras galegas coas que eu traballei desapareceron. Por que desapareceron? Se nun momento dado sacaban X libros ao ano e ainda andaban buscando originais que non lles chegaban. Pois porque basicamente eran editores que eran empresarios, o sea, querían sacar axudas. Como esas axudas estaban ben, cubrían o coste do libro, ainda daban un certo remanente, pois xa estaba todo feito e adiante. Pois en canto había axudas, editábanse libros e cando terminan as axudas, pois terminouse a edición de libros. Creo que en gran parte funcionamos así. Non hai continuidade, creo que na promoción do libro galego dá a impresión de que cada un que vai ten unha idea genial, non se mira o que fixo anterior. Así vai a cousa. Non vai nin ben nin mal, quero dicir que un está nesto porque lle gusta facer libros, se lle traducen ben e se non lle traducen tamén. Pero creo que a esta altura, tamén quero facer un chamamento en concreto as asociacións como Galis e a Asociación de Escritores en Lingua Galega, creo que debían, polo menos nos temas legais de contratos, o que comentaba antes, pedir que desaparecesen as cláusulas estas polas que se reservan os dereitos de traducción, etc., para a editorial, que eso xa non aparezca nos contratos tipo. Se algún autor quere voluntariamente no seu primeiro libro, non cedevos todos os dereitos, pero explícitamente que o pida. E do contrario, tanto na organización dos premios, que exclusivamente se ceda aos dereitos do libro en galego. Ben, teño bastantes ou algúns máis libros publicados e cada un foron circunstancias moi variopintas, non? Moitas veces polo coñecemento que un vai tendo con editores ou con amigos ao cabo dos anos. Na maior parte dos casos traduciron amigos meus, eu revisei as traducións, pero non tiven, nin as encarguei, que moitas veces fixeron máis de moto propio, nin as quixen facer eu, non? Cando tiven a ocasión. Por un lado, por falta de tempo, pero tamén porque considero que se ten unha primeira lingua literaria, xa moito traballo chegar a dominar, ter un certo dominio nesa lingua literaria como para telo nunha segunda. E creo que isto xa incluso é innecesario. Considero que un traductor ou traductora pode facelo moito mellor. Creo que o traductor debe ser da lingua de destino. Se o libro se vai publicar en Madrid, pois que o traductor probablemente debería ser dali ou ser español falante. E con isto non digo nada, o sea, a miña opinión, simplemente. Tamén o digo porque eu levei unha traducción feita aquí a México e esa traducción non era o español da lá. Vemoslo xa
se poñemos Netflix mesmo, non? Hai español de España e español de e español de Latinoamérica e español de non sei onde, non? Pois, por tanto, creo que o traductor debe ser da lingua de destino, da lingua de chegada, non? E non sei que máis, se vos podería, non sei se estas cousas vos serviron de algo, ou se queredes máis concreción, pero creo que tampouco se trata de alongar isto en demasía. En todo caso, isto queda aberto, se queredes facerme cualquier pregunta, contesto sin ningún problema. Moitas gracias por contar conmigo e ata sempre.